como chegou físicamente. El comentou nos onte que estivo adestrando un equipo de primeira, bueno, no fútbol portugués, que xogar algún que outro amigable, e como es este pouco tempo que puidiche ver. Sí, bueno, leva escasos 2 días. A realidade é que sí que ven con ritmo de adestramento, pero evidentemente falta allí ritmo de competición, que ao final é o importante, non? Creo que bueno, que é un xogador que ven a darnos eses comportamentos, esa posición un pouco que buscábamos no centro do campo, que vamos a ter que ter calma con el en canto a cando empezar a usalo a nivel competitivo, pero que confiamos que acorte os plazos e que canto antes podamos contar con el para competir, que é o importante. Valo convocar de cara a Vilés ou ainda é moi cedo? Bueno, quédanos o adestramento de mañán, pero sí, en principio queremos contar con él, queremos a que viaxe co equipo, que coñeza non só nestes días de adestramento os compañeros a nivel futbolístico, sino tamén, bueno, sentir ese día a día de competición e seguir acortando plazos ou acortar eses plazos para que poda participar. Bueno, Gabriel Costa leva máis tempo, como lo ves? Ben, adaptándose pouco a pouco. A realidade é que é un xogador que ven dun fútbol diferente ao noso, dun modelo de xogo diferente, está interpretando ben as cousas, tamén hai que ter paciencia. Creo que é un perfil de xogador diferente, como xa dixemos a semana pasada cando falábamos dele de Gallar. É un xogador aposta de futuro para ir madurando pouco a pouco, pero creo que se está adaptando moi ben, que está entendendo ben o que lle pedimos e que a verdade é que eu personalmente pois estou moi contento coa súa atitude e co seu rendemento. Con respecto a esa incorporación que queda por facer, Iago, son os laterais, as dúas ou as que fagades? Bueno, volvemos a falar o mesmo da semana pasada. Creo que a prioridade era bueno, neste caso esta posición de cubrir Antonio Pereira, que nos dá variantes con outros xogadores, permítenos variar xogadores que estaban xogando nesa posición que mellor non era a súa posición natural, como pode ser Kevin. Creo que nos vai axudar, e despois había, bueno, pois posicións secundarias na que están eses laterais. Vamos a ver, queda todavía unha semana, se non me equivoco, de mercado, hai cousas, hai opcións, téñense que matizar, pero bueno, vamos a ver, tampouco é algo que nos corra prisa, pero sí é certo que se están valorando desde a dirección deportiva opcións. Falamos de incorporacións, Iago, tamén estades a falar de posibles saídas, tendo en conta que xa houve incorporacións, aínda que tiveran as fichas libres, evidentemente o número de futbolistas no plantel aumenta. Sí, bueno, o que está claro é que xa desde un principio do período este de xaneiro de mercado invernal, pois para que entren xogadores teñen que salir. Si é certo que tiñamos fichas libres, neste caso fichas senior, tiñamos unha ficha senior libre, tamén tiñamos ou temos fichas sub-23 libres, que son un pouco as que se están ocupando, ca saída de Carbonell que daba esa segunda ficha senior, veñen Pereira e Gallar, neste caso pois na posición dos laterais, como dixen a semana pasada, que se busca ese perfil sub-23. A partir de aí, digamos que nos próximos días, pois se aparece algo, se valorará tanto esa entrada como evidentemente posibles saídas tamén. Falamos do Real Avilés, Iago, un equipo recén ascendido, pero de eso solamente ten o nome. Está cargado de futbolista con experiencia, desde Babén a Campabadal, pasando por Natalio e varios máis, non? Non é un equipo, digamos, novato na categoría, precisamente. Non, para nada. Desde logo que xa a temporada pasada na segunda ref era un equipo super competitivo, era un equipo moi veterano, con creo que
En Avilés están facendo as cousas moi ben desde hai xa 3-4 anos con isto. Creo que desde a chegada do seu actual presidente chegou cunha idea moi clara, que era de levar o Avilés á primeira federación e ao fútbol profesional. Así se deixou ver desde o primeiro momento. É un clube, é un equipo que coñezo ben, levo nos últimos anos enfrentándome directamente a eles en diferentes clubes e sabendo como están traballando. Creo que é un clube que, bueno, ademais de estar facendo ben as cousas, creo que o prototipo, ou creo que é un pouco pois o espello do que é un proxecto a medio e longo plazo. E o rendemento que están sacando non é casualidade, non? Creo que asentaron unhas bases moi sólidas, cun proxecto interesante, empezando pola figura do seu presidente, seguindo por esa incorporación na dirección deportiva de Linares, que coñece perfectamente a categoría, ven de facer grandes accións en outros clubes, e ao final pois acaba na parcela deportiva co corpo técnico e cos xogadores. Creo que todo encaixa, e para os que nos dedicamos a isto, coñecemos estas categorías, pois non nos sorprende. A partir de aí, a plantilla é, como ti ben dís, super competitiva e sobre todo experimentada, e que cando despois os analizas ves que é un equipo super compacto e que a realidade é que está aí por méritos propios. Conseguiron que non pasara absolutamente nada. Isto quere decir que manexan moito o ritmo de partido coa experiencia que teñen, marcan moito, pero tamén encasan moito. Eu non sei que tipo de partido esperas diante do conxunto de Dani Vidal o domingo. Pois espero un partido hiper complexo, no sentido de que, empezando xa polo terreo de xogo, Suárez Puerta é un campo que apreta moito a xente, é un campo que aínda por riba, pois con este tempo que estamos tendo, seguramente non este nas mellores condicións. É un equipo que no seu campo se adapta ás mil maravillas, e despois pois o que estás dicindo, non? Que manexan os tempos perfectamente. É un equipo que cando quere apretar e subir o ritmo é capaz de subilo, e cando ten que rebaixalo, pois manexa moi ben os tempos de partido. Polo tanto, espérome un pouco eso, non? Espérome un Avilés que está cómodo na súa casa, que está rendindo moi ben, e que vai a ser un partido complexo, porque nós vamos a ter tamén que adaptarnos a eses ritmos, e vamos a ter que sacar seguramente pois ese lado máis veterano tamén pola nosa parte. Bueno, as borrascas de alto impacto, como denominan agora, caendo por todo o norte, o Román Suárez Puerta en un campo, agora igual non tanto, pero era un campo que se ponía moi blando, incluso a veces tiña lama. Isto evidentemente podería condicionar o estilo de xogo e o tipo de partido, non? Sí, evidentemente temos unha idea de base, pero despois hai pequenos matices e hai que adaptarse. Bueno, xa nos adaptamos cando foi o momento de ir a Arenas de Guecho polo terreo de xogo, xa nos adaptamos hai 2 semanas a Arenteiro tamén polo terreo de xogo dimensións, bueno, non nos queda máis que seguir adaptándonos. Temos claro por onde queremos que vai o partido ou que cousas queremos facer, pero tamén temos que ter moi claro que o domingo vai haber, ademais do futbolístico, dese plan de partido, movementos, o que queres facer ou deixar de facer, para min vai haber un aspecto que quizáis sea máis importante que todo eso, que é a adaptación ao medio, ao terreo de xogo, non? Saber unido os ritmos que falábamos antes, non? Pois o que che permita o campo adaptarse canto antes, e a partir de aí creo que a palabra para este fin de semana, o igual que hai 2 semanas en Arenteiro, pois vai a ser a de competir, ir a Avilés a ser un equipo competitivo, a que si temos que xogar con ritmo alto, ser capaces de manter ese ritmo alto, e si temos que baixar o ritmo, pois ser capaz de cortar o ritmo do equipo rival. Perdes a Teofilio Ruiz por sanción, recuperas tras a
tanto a Nico como a Eki Unzueta, o resto do plantel como está, por exemplo, como Luciana Iago, que nas últimas semanas non estivo, e se tes algunha que outra baixa máis ou mancado máis. Bueno, si, recuperamos a Iago e bueno, ainda falta o adestramento de mañán, fixo algunha parte co grupo, pero bueno, seguramente teremos que encher convocatoria con xogadores de filial, como estamos facendo nas últimas semanas, e a falta do adestramento de mañán, pois temos que darlle unha volta pensando no partido que temos por diante, que xogadores van a ir convocados, pero, bueno, en principio, quitando a Teo, pois o resto, xa che digo, que non pase nada mañán, estarían disponibles.